Arousa Norte tivo tamén presenza en Fitur, no acto no que tomaron parte os alcaldes dos 4 concellos que integran a entidade. Ribeira, Pobra do Caramiñal, Boiro e Rianxo, presentouse a historia do percorrido terrestre da ruta marítima a Traslatio, que percorre esta comarca, reivindicando así o seu papel como parte da orixe da tradición xacobea. E nós, durante moito tempo, fomos os únicos que podíamos presumir de un fito pois moi cercano ao todo o que significa Santiago e o seu camiño, pero era por mar. Esta vez o que vamos a apostar é polo que tiñan todos e non tiña, en este caso, Arousa Norte, que é o camiño a orixe, camiño que pode transcurrir por sendeiros, pero á vez pode verse o que foi a ruta da Traslatio do Apóstol. Polo tanto, unha vez máis, creo que xuntamos a unha oferta que pode ser única dentro do que é os camiños xacobeos. Esa vai a ser a nosa aposta deste ano, pensando basicamente no que vai a ser o Xacobeo 21. Non? No acto proxetouse ademais un vídeo que recolle precisamente parte desa ruta de tradición milenaria, que lembra a chegada dos restos do apóstolo Santiago a Compostela e a súa vinculación co Barbanza, recollida a través de numerosa documentación e patrimonio. Aspectos todos eles que ata o de agora pasaron desapercibidos. El Camino de Santiago tiene gran parte de culpa, ¿no? Es un fenómeno universal y ese fenómeno universal tiene su origen justamente en nuestras costas, en las costas de Currubedo, que es la bocana de nuestra ría y por donde entró la Traslatio. Entonces, nosotros proponemos una ruta física de acompañamiento del apóstol Santiago hasta donde está hoy en la catedral y también abrimos la posibilidad al del peregrino que termina su camino y tenga unos días más o quiera conocer el origen de todo esto, pueda acercarse hasta el final de nuestras costas para reflexionar y vivir la experiencia del camino. A Mancomunidade e a Asociación de Amigos do Camiño do Barbanza traballan da man na oficialización desta ruta, poñéndose como meta o Xacobeo 21 e aproveitar así a tradición do Ano Santo.